Os distintivos que xa ondean nos areais boirenses certifican a calidade das súas augas, así como a máxima excelencia en todos os servizos que ofertan aos visitantes. O que son as bandeiras azules e as de calidad son emblemas importantes que certifican o comportamento e a xestión dun concello cara aos seus areais e o medio ambiente e a salubridade das aguas, que son excelentes, e sempre nos reportan o que é sempre o camiño da excelencia e da mellora continua. Esas son as certificacións. Mellorar. Evidentemente este é un ano histórico para Boiro, porque somos o primeiro concello da Coruña en número de bandeiras azules para praias e somos os terceiros de Galicia. Na nosa proposta sempre foi, desde que entrou este goberno e do equipo de goberno, de mellorar a situación de Boiro en todos os eidos, e non podía ser outra non mellora das playas, na mellora da nosa visibilidade, da nosa percepción e da nosa imaxe. A escalada de postos de Boiro no ranking autonómico, situándose como terceiro concello de Galicia e primeiro da provincia da Coruña, non é casual. Nos últimos anos teñense realizado importantes melloras para garantir a calidade das augas. Han mellorado con moitísima amplitud as analíticas en todos os eidos. Cando nos chegamos, perdemos mañóns por unha serie de deficiencias que había durante 3 anos consecutivos. Aí hemos recuperado, hemos aumentado 3 bandeiras máis, porque recuperamos unha e aumentamos 3, eso son a calidade das aguas. A calidade das aguas é excelente, salvo momentos puntuais, ainda que alguén reivindique e dun lunar queira facer un ollo negro destes do que hai no universo, pois non é tanto. Ademais da calidade das augas, principal criterio para outorgar este distintivo, as bandeiras azuis garanten que as praias sexan accesibles e dispoñan de todos os servizos de seguridade. Neste sentido, os areais boirenses contarán este verán con 24 socorristas.